Bo día a todos e a todas. Vamos a dar comezo ao pleno extraordinario do 12 de maio. De acordo co establecido no artigo 130.4 do Regulamento Orgánico Municipal, informo ao público asistente de que a sesión ten carácter público e vai-se proceder a súa grabación e difusión para xerar o coñecemento da cidadanía dos asuntos tratados nela. As persoas asistentes como o público a sesión o fan libremente, enténdese que dan o seu consentimento á grabación e difusión das opinións e imaxes que delas se obteñan. Por favor, manteñan os seus móviles en silencio. Punto número 1. Pronunciamento do pleno respecto da ausencia da convocatoria e do seguinte asunto a tratar. A ausencia neste punto ben motivada porque no día de hoxe recibís os... Perdón. Temos que votar a ausencia. Votamos a ausencia. Debemos explicar. Recibís o escrito da Xunta Electoral Central o que se achegaba a credencial da nova concelleira do Partido Popular e co fin de que esta poida exercitar o seu dereito a asistir á sesión extraordinaria do Pleno Municipal que xa estaba convocada para a mañá do día 12 de agosto ás 11. Punto número 2. Votamos a ausencia. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, ahora sí, pasamos ao punto número 2, xuramento, promesa e toma de posesión do cargo da concellera de Dona María Luisa Fernández Santín. Secretaria. Neste acto dase conta da credencial expedida pola Xunta Electoral Central con data 10 de agosto de 2026 a prol da candidata electa Dona María Luisa Fernández Santín por estar incluída na lista de candidatos presentada polo Partido Popular ás eleccións locais do 28 de maio de 2023 en sustitución por renuncia de don Omar Gonzalo Lamela Vázquez. Tamén se informa que a señora Fernández Santín presentou no día de onte ante a Secretaría da Corporación a declaración de bens patrimoniais e da participación en sociedades, así como a declaración sobre causas de posible incompatibilidade e actividades. Gracias, María Luisa. Yo, María Luisa Fernández Santín, prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Ayuntamiento de Cambre, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Parabéns, señora concelleira. Gracias. Por formar parte desta corporación e desexamos o mellor traballo e a mellor dedicación a este Concello. Gracias, pode sentarse. Sin máis asuntos que tratar, damos por finalizado esta sesión e retomamos o seguinte pleno ás 11.